Na vida non é complicado perder, así como podemos perder o bus, un pendente ou unha amizade. Iso non nos afundiría por moito tempo, xa que podemos esperar por outro bus que nos leve a ese destino, reemplazar aquel pendente por outro e facer novos amigos. Por regla xeral, tampouco nos resulta difícil deixar atrás momentos. Momentos co teu primeiro mozo ou moza, momentos cos amigos da infancia, momentos en familia. Pola contra, poderían as árbores, os animais, os prados verdes que invaden a nosa Galicia. Poderíamos nós vivir sen auga? Asegúrovos que non. Os seres humanos temos tendencia a procurar cousas que non temos e que nos resultan atractivas por ese mesmo feito. Competimos e poñemos o noso ímpetu por acadalas, e quizais sexa isto o que nos leve a ignorar o que xa temos, a pensar que o que posuímos agora, se está agora, estará para sempre. Pobres palabras que as levou o vento, daquela xente que nos advertía e nos intentaba concienciar de que, por estar rodeados por auga, esta non era eterna. Ninguén diría que a auga era unha das fontes da nosa felicidade. Pero como serían aqueles xogos que conseguían sacar máis dun sorriso a algún sen ela? Adestramentos, xornadas de lecer, de prepararte para os partidos e intentar volver cunha vitoria máis. E de novo, ese xesto. Auga chegando ao noso interior e dándonos toda a forza e vitalidade para seguir aí, propoñendo metas e alcanzando obxectivos. Todo estaba ben por aquel entón, cando a auga convivía con nós, cando fluía polos ríos, bañaba as costas e saía polas fontes. Nas nosas mentes melancólicas aínda quedan imaxes dos días na praia disfrutando do mar. Aínda quedan os recordos das tardes con amigos, aquelas nas que o amor florecía entre algúns, mentres que en outros non era correspondido, pero sempre coa compañía perfecta. Todo moi bonito, verdade? Pouco durou, pois o ser humano, os habitantes deste planeta, ti, eu, estragámolo todo. O noso maior ben desperdiciado, e todo con pequenos xestos. Os mesmos que poderían facer que non tivera pasado. Sabías que por cada minuto que temos aberta a billa pérdense 10 litros de auga? Sabías que se encharcas as plantas púdrense as raíces? Sabías que nun afeitado de 5 minutos pódense perder hasta 50 litros de auga? Hombre. Vaya. Puto magnífico. Que dirás, Sancho, que dirás? Si tenéis unha potra tamaño grande, cuidado que ya va a tirar por vosotros. Sí, no. Non se refería, Los catalanes sempre igual, marca, Sí. sempre igual. E lo mesmo puso el Marca, pone el Marca, no, es que el árbitro acertó, no, el penalti, que no era penalti, pero vamos. Sí, no, Gracias a uno del Barça y Ah, sí, venga, venga. Sí, Siempre igual. Cállate ya, cállate ya, cállate ya. Ya, ya. Sabías que ao lavar os dentes gastas uns 25 litros de auga? Sabías que cada vez que tiramos da cisterna perdemos de 8 a 10 litros de auga? Doe mirar a calquera dos teus lados e contemplar a cidade tan vacía. A auga totalmente escasa e a xente cada vez con menos días de vida. Doe ver que a persoa que sempre sacaba sorrisos nos días difíciles, agora mantén sempre un semblante ferido e sedento. Doe ver que só quedan persoas que se miran e non senten nada. Como ben se di, non sabemos o que temos ata que o perdemos. E é mellor que a nosa fonte de vida continúe con nós o maior tempo posible. Contribúe á nosa causa. Non malgastes auga.